Regresamos en esta segunda parte del Vía V de esta noche, cargada de contenidos y de emociones. El primero de ellos tiene que ver con una iniciativa solidaria, pero también urbanística o arquitectónica. La patrocina el Hogar de Santa Eusebia, aquí en la ciudad de A Coruña, y cuenta con la colaboración de la Escuela de Arquitectura de A Coruña. Vania Cabegato, muy buenas noches, cuéntanos. El proyecto se llama Mi Casita y es una iniciativa del Hogar Santa Eusebia en colaboración con la Escuela de Arquitectura de la Universidad de A Coruña. El objetivo, dar respuesta a una realidad que se vive ahora mismo en la ciudad. Se calcula que hay cerca de 100 personas sin techo que duermen en la calle porque no quieren someterse a las normas y a los controles que se imponen en los albergues. No quieren abdicar de su libertad y de su privacidad, y fue con eso en mente que surgió este proyecto en el que se construirán 20 casas, o más bien modelos habitacionales para personas sin techo. Cada microvivienda tendrá una superficie de 7 metros cuadrados y contará con una cama, una mesita, un armario, así como un lavabo y un váter. A esos 20 módulos habitacionales se sumará un local social a través del cual se prestará el servicio a los inquilinos. Será como el bar del pueblo, lo dicen desde la organización. Con las normas sobre la mesa, con las normas del juego sobre la mesa, se puso en marcha el concurso al que se presentaron 25 propuestas de equipos mixtos formados por arquitectos profesionales y también por estudiantes de arquitectura. El ganador se anunciará mañana a las 6 de la tarde y el proyecto se pondrá en marcha inmediatamente. Será el ayuntamiento quien cederá la parcela, pero todavía, Fernanda, no se sabe su exacta ubicación. Bueno, pues una iniciativa novedosa de la que vamos a hablar en los próximos minutos, como decíamos. Lo vamos a hacer con una persona a la que procuramos llamar siempre que tenemos dudas relacionadas con el urbanismo y con la arquitectura, y con una excusa perfecta, la que se nos presenta mañana con ese concurso de ideas cuyo ganador se va a conocer. Fernando Agrasar, muy buenas noches. Hola, Fernanda. Director de la Escuela de Arquitectura. Hablábamos de un proyecto conocido como Mi Casita, como decíamos, mañana día importante porque se va a saber finalmente quién va a ser el equipo encargado de realizar ese proyecto. Para la escuela, ¿qué significa participar, colaborar con esta iniciativa? Pues mira, una iniciativa a la que nos sumamos con muchas ganas, por dos razones fundamentales. Primero, por ayudar, es decir, visto el proyecto y las intenciones, bueno, nos pareció importante ayudar, pero también porque para nosotros es importante trasladar socialmente parte de nuestro trabajo, o las cosas que hacemos allá arriba, en el campus de la Zapateira. ¿Qué fue lo que recibisteis como encargo? Cuando Santa Eusebia se pone en contacto con vosotros, ¿qué es lo que quería afrontar? ¿Qué quería hacer? Bueno, cuando Santa Eusebia se pone en contacto con nosotros, sobre todo a través de la persona de su presidente, José Vicente Martínez Rico, se nos traslada la idea de ayudar a los más necesitados de entre los necesitados. Es decir, La Coruña cuenta afortunadamente con unos buenos servicios sociales, digamos, adecuados, pero hay una parte de personas en un estado de necesidad que para las que no es adecuado, digamos, los albergues, esa red, esa red de protección, etcétera. Entre el ayuntamiento y entidades sociales, de ayuda social. ¿Y no es adecuado porque ellos mismos...? Bueno, es un problema muy complejo. Una de las primeras cosas que tuvimos que hacer en la Escuela de Arquitectura fue entender, porque es una realidad que está cualquier día que trasnochemos nos la podemos encontrar por la calle, o al ir de noche a sacar dinero en un cajero, etcétera, pero no la conocemos bien. Y son personas que por diferentes razones estiman ante todo su independencia y su libertad y no están dispuestas a ceder esa libertad a las lógicas normas que rigen en este tipo de centros. De esta naturaleza. Bueno, lógicamente. Vamos a saber mañana exactamente cómo va a ser el proyecto concreto, pero ¿qué condiciones, qué condiciones mínimas o qué requisitos tiene que reunir una intervención de esta naturaleza? El proyecto es muy novedoso. Quiero decir que no hay proyectos similares ni en nuestro entorno ni por lo que sabemos fuera. Entonces se trata de, la idea es de proveer un espacio muy mínimo, de coste muy bajo, a estas personas con unas determinadas condiciones en donde gocen de total libertad, pero que les permitan no dormir en la calle. Por lo tanto, se trata de un módulo habitacional, no se le puede llamar vivienda, muy pequeño, el mínimo es 7, 8, no más de 9 metros cuadrados, con unos servicios mínimos,
en donde ellos sean absolutamente independientes. Y un pequeño edificio dotacional para el conjunto. En principio se prevén 20 unidades, pero el proyecto es siempre susceptible de crecer porque es modular. Que su presidente le llamaba, pues tenía la idea muy clara, la cantina del pueblo, donde se prestan servicios sociales. Esta sería un poco la idea básica, que mañana se concretará cuando se conozca exactamente quién es el ganador de ese concurso de ideas. Bueno, estamos hablando de un momento muy concreto, bueno, sin techo probablemente ha habido siempre, pero lo cierto es que llevamos 8 años hablando de una crisis económica que tuvo que ver también con una crisis del ladrillo, que os ha afectado mucho también a los arquitectos, hemos hablado mucho de eso, y que ha empujado a muchas personas fuera de sus casas. Bueno, hay un problema que tiene que ver con la relación de los ciudadanos con la vivienda y que tiene que ver con la crisis económica. Y yo no sé si esto ha abierto aquí un tipo de debate, una escuela de arquitectura como la de A Coruña, porque parte de nuestros problemas tienen que ver con muchas cosas, pero también con esa burbuja inmobiliaria, con la relación que hemos establecido con el ladrillo, digamos. Tengo que decirte que nosotros siempre, desde la escuela de arquitectura, siempre hemos comprendido perfectamente la situación, como no, pero también hemos estado un tanto estupefactos ante la identificación de la arquitectura con el ladrillo, con la construcción especulativa, etc. Con todo, digamos, la asunción de responsabilidades que podemos tener como colectivo profesional o como escuela, pero la verdad es que nosotros siempre nos hemos dedicado a otras cosas. Y ha habido otros intereses académicos, claro, pero a nosotros nunca hemos formado a nuestros alumnos para hacer todo lo contrario. Hemos penalizado esto. En la formación no los hemos formado para construir edificaciones especulativas y de baja calidad arquitectónica, muy al contrario. Claro, pero que en cualquier caso... era la realidad. Claro, la realidad, los arquitectos tenían un trabajo fruto también de toda esa burbuja, muchos de ellos han quedado sin trabajo. Algunos arquitectos, porque claro, lo cierto es que el trabajo no se distribuía uniformemente entre todos los arquitectos. Pero había el paro que hay ahora, por ejemplo, ¿no? Sí, pero quiero decir que los arquitectos que hacían un trabajo no tan económicamente rentable en aquel momento siguen trabajando. Claro. Insisto en ese debate teórico, que vosotros tenéis un poco la responsabilidad también de trasladar a la sociedad. De qué tipo, insisto, de relación con la vivienda tenemos que tener. Porque yo no sé si alguna vez superamos la crisis, volvemos otra vez a estar en la misma historia. Espero que no. Espero que no. Quiero decir, nosotros no tenemos un número alto de profesionales de la arquitectura en España, en porcentaje por cada 1000 habitantes. Lo que ocurre es que los arquitectos también nos dedicamos a la gestión urbanística, al paisaje, a la rehabilitación, al mantenimiento del parque construido, a cuestiones ambientales, a muchísimas otras cuestiones que no puramente la edificación de piezas nuevas, que también, por supuestísimo. O sea, no solo hacemos viviendas y equipamientos de nueva planta, sino muchas otras cosas. Por esto te decía que esa petición de ayuda por parte del Hogar Sor Eusebia, nosotros lo vimos como una oportunidad de ayudar, repito, pero también de trasladar socialmente o de intentarlo, de qué cosas somos capaces los arquitectos. Decía que no hay muchos referentes de una iniciativa de esta naturaleza, pero sí que es cierto que en los últimos tiempos, coincidiendo también con la crisis, bueno, pues ha despuntado eso que se llama arquitectura social. Vamos a poner algún ejemplo. Hace unos meses se presentaba en Londres un proyecto que seguro que me dices que no tiene nada que ver con este, que creo que se llamaba Home for the Homeless. Vamos a ver un pequeño vídeo en el que el arquitecto responsable, James Further, explicaba un poco qué es lo que querían hacer allí. A ver si va un poco por esta línea.
Bueno, este proyecto, como decía, que se presentaba en septiembre del año pasado en Londres, James Furser es el que lo firma, Homes for the Homeless. Hablaba entonces este arquitecto de que pretendían llevar la arquitectura a los que no pueden permitírsela. Yo no sé si enlaza un poco con esta filosofía también, esta iniciativa de aquí de Coruña. Sí, tiene, en algún sentido tienen que ver, porque uno de los derechos fundamentales de la persona es la vivienda. Y la vivienda es un problema de arquitectura y de más cosas, económico, social, etc. Los arquitectos estamos acostumbrados, en esto consiste fundamentalmente nuestro trabajo, en gestionar procesos complejos. Cualquier construcción es un fenómeno complejo que implica economía, normativa, cuestiones sociales, cuestiones ambientales y luego, por supuesto, las técnicas y las estéticas. Y aquí hay un parámetro complejo que es cómo proveemos de vivienda o de un refugio que no sea, digamos, un alojamiento normativizado en una institución social. Esto, además, tiene un efecto terapéutico formidable sobre las personas que pueden disponer, por fin, que duermen en la calle y que pueden refugiarse en algo que sientan como propio. Porque inmediatamente, como todo el mundo entenderá, dormir en la calle es un problema de pobreza, pero no solo. Es un problema de marginalidad complejísimo, en donde hay procesos de drogadicción, problemas mentales, puede ser de todo tipo. El hecho de tener un pequeño espacio que sientan como propio, que tengan que gestionar, donde se sientan seguros, introduce dignidad también, ¿no?, en las personas. Fundamentalmente, pero desencadena también toda una serie de beneficios sociales para la persona, en donde aquí no se pretende una total integración, porque, digamos, eso sería muy complejo, pero desde luego paliar una situación que socialmente es inaceptable. Hablamos de un momento en el que la desigualdad campa a sus anchas por toda Europa. Veíamos ese ejemplo de Londres, este ejemplo que se va a poner aquí en marcha en A Coruña. ¿Creéis que estáis participando adecuadamente los arquitectos en este debate que yo te planteaba un poco de cómo tenemos que relacionarnos, cómo accede la gente a ese derecho que es el derecho a la vivienda y que, bueno, se está poniendo un entredicho en los últimos tiempos con los desahucios, bueno, con todo lo que tiene que ver con la problemática de la vivienda y de la crisis? Sin duda, y yo creo que además hay una fórmula de transmisión de qué se está haciendo en las escuelas de arquitectura a través de los profesionales de la comunicación, en donde os necesitamos mucho para trasladar estas cuestiones. Ahora mismo, por citar de memoria, y en la escuela de Coruña, que es nuestra escuela pública en Galicia, y en otras escuelas que conozco muy bien, hay grupos de investigación trabajando sobre hábitat básico, hay programas de cooperación en diferentes lugares del mundo, hay proyectos de investigación, hay tesis, hay trabajos planteados, en fin, hay una labor importante que cuesta mucho trasladar socialmente. Pues aquí vamos a estar siempre dispuestos a escucharos. Quería hablar de otro arquitecto que creo que ha hecho alguna cosa aquí en Galicia y que también tiene que ver con esto de la arquitectura social, Santiago Cirujeda, que también es conocido por todas esas iniciativas que está poniendo en marcha, estrategias subversivas de ocupación urbana, todo, por cierto, de uso público, todos los proyectos que desarrolla pueden ser utilizados por quien quiera. Yo no sé si la gente joven que está matriculándose en la escuela en los últimos años viene con este chip. Si son distintos los estudiantes de hoy que los estudiantes del año 2008, cuando había ladrillo por doquier. Si han incorporado una forma diferente de entender el urbanismo y de entender la arquitectura. Sí, los estudiantes siempre son distintos, afortunadamente. No, claro, quienes somos los mismos somos nosotros y tratamos de adaptarnos como podemos, pero realmente la cabeza tractora son ellos, porque las diferencias generacionales se notan mucho. De todas formas, los estudiantes llegan a la escuela llenos de ilusiones y de intenciones y también con intereses muy variados, pero es gente muy, muy joven. Y realmente en la universidad se viven unos años cruciales del desarrollo de las personas, ¿no? Entonces, de los 18 a los 20 lo que sea, no solo se forman académicamente, sino también humanamente, ¿no? Y es un proceso de maduración ahí especialmente dedicado. Ellos están llenos de
energía y buenas intenciones. Yo, claro... Pero detectáis esto que te estoy diciendo, bueno, ¿no? Que ellos que son producto de su tiempo, que son jóvenes que están viviendo aquí, en este momento y ahora, que supongo que están empapados de toda la sociedad que estamos construyendo, sí, si ellos claro. están preocupados por intervenir de alguna manera en esto. Por supuesto, pero no todos, porque no podemos cometer el error de creer que todas las personas que tienen una misma edad piensan de una determinada manera. No, porque pero es ese debate de los jóvenes ahora, ¿no? Que yo es una cosa que odio, porque es igual de injusto que pensar que toda la gente que tiene 50 años piensa lo mismo. Entonces hay muchas sensibilidades, muchas intenciones y muchos horizontes de desarrollo personal diferentes, pero es verdad que la gente más joven aporta miradas generacionales nuevas y estar en contacto con ellos es imprescindible. Por esto, en este concurso, y eso es algo también muy atípico, las dos únicas condiciones para presentarse al concurso era que en el equipo hubiera un arquitecto en ejercicio, o sea, en condiciones de firmar un proyecto, al menos un estudiante de la Escuela de Arquitectura. Se exige esa combinación, ¿no? Claro, podían ser 3 estudiantes y un arquitecto. Sí, pero uno de cada por lo menos. Y luego también podía haber otro tipo de profesionales en los equipos. Pero como mínimo, un arquitecto en ejercicio y un estudiante de arquitectura. Pues vamos a estar muy pendientes de este proyecto Mi Casita, que como decíamos, mañana avanzará un paso más esa iniciativa de Sor Eusebia en colaboración con la Escuela de Arquitectura, esa arquitectura social que yo creo que está muy bien. Insisto, los medios de comunicación y VTelevisión dispuestos siempre a contar cosas. Sí, si me permites, bueno, el contacto y la iniciativa es de Sor Eusebia y han contado con nosotros, pero también tengo que decir que el Ayuntamiento de La Coruña juega un papel fundamental en este proyecto y han colaborado también el Colegio de Arquitectos, en fin. Y tengo que decir que siempre que nos hemos acercado a una institución a pedir colaboración y ayuda, y por supuesto los particulares que van a financiar el proyecto, la verdad es que hemos detectado siempre una proximidad y unas ganas de ayudar que a mí me reconcilia con el mundo. Con el ser humano. Bueno, pues está bien de vez en cuando recibir una buena noticia. Fernando, mañana a 6 de la tarde, insisto, un acto abierto al que puede participar todo el mundo en el cantón. Se sabrá quién es el ganador de este concurso. Estaremos pendientes de cómo transcurre. Muchísimas gracias, como siempre, un auténtico placer. Gracias a vosotros. Vamos a continuar y lo vamos a hacer con una noticia que tenía, que se producía el pasado sábado, pero que va a tener un larguísimo recorrido. Enseguida les cuento por qué. Joca Casares, moi boa noite. Hola, boa noite. Cristian Casares, moi boa noite. Un auténtico placer, por moitos motivos, recibirvos esta noite aquí no plató de VIAV. Noraboa por esa decisión que o pasado sábado tomaba o plenario da Real Academia Galega. O Día das Letras vai estar dedicado o ano que ven a Carlos Casares. E pídovos, primeiro, pois unha sensación. Non sei como se produciu esa comunicación o pasado sábado, esa chamada telefónica, se estaba de salir, bueno, unha sensación de algo que probablemente seguro tiña que chegar, pero que chegou, como decía, o pasado sábado. Jocan, como procesastes Bueno, a nova? a min, no meu caso, chamoume Xesús Alonso Montero, unha persona que conozco desde neno, porque con Xesús solía comer moitas veces co meu pai. Cando eu era estudiante de bachillerato, houve un tempo que coincidíamos na mesma cafetería e solíamos comer ali xuntos. Durante polo menos un par de anos coincidíamos con certa frecuencia. Entón, para mí, bueno, pues, é unha persona... Foi un amigo que te chamaba para decirte... Claro, efectivamente. Bueno, é unha alegría moi grande, non? Imagínate, a calquera que lle digan que ao seu pai van a facer un homenaxe destas características, pois me quedaste encantado. Cristian? Recibín a mesma chamada por... segundo me fixo ver, por orden de protocolo, por suposto. Que isto é moi importante. Os maiores van primeiro. E, bueno, a sensación un pouco a mesma que comentaba Jocan. Moita alegría e, sobre todo,
polo que ven sucedendo, aínda que hai moi pouco tempo desde que pasou, pois polo que ven sucedendo no día a día, que son moita xente, xa non amigos ou colegas ou compañeiros que che felicitan, sino xente casi anónima, a que non apenas coñeces e que se che teñen a capacidade de vencer ese pudor inicial para achegarte, saben quen eres. É dicir, que ben que imos ter ocasión de volver a falar e de estar un ano pendentes de Carlos Casares. Luís Pousa, moi boa noite. Xefe de opinión de La Voz de Galicia, imos manter aquí unha conversa entre os tres que se trata de que transcurra como cada un queira, que cada un fale do que lle pete a partir de agora. Imos facer unha pequena lembranza de Carlos Casares, será complicado reunir nunha peza de un par de minutos cousas, pero Saúco Fernández fixo ese traballo. Debuxar o camiño de Carlos Casares non é trazar unha recta sobre o mapa. A súa viaxe pola vida deixou unha longa silueta na cultura galega. Foi escritor, académico, político, articulista e un editor comprometido. Mirou pola fiestra. Víase a carpa do circo que se erguía entre os carballos do Feiral. Está castigado. Cando il saía a sesión da tarde terá rematado. E despois de cear non o deixarán ir. A cousa empezou por culpa dunha aposta. Pero a súa proxección pública mesturase tamén coa de profesor, marido, pai ou amigo, en definitiva de home, e esa humanidade a que emana da súa prosa sosegada, do seu xeito de contar a vida, algo que se descubre con naturalidade nas súas columnas. Estiven toda a tarde de onte cun escritor bosnio, Admiral Mahik, que vai pasar un par de meses en Galicia. Saiu do seu país hai case un ano, despois de que unha granada asasina acabase coa vida da súa moza no medio dunha rúa, en Sarajevo. Primeiro estivo en Italia, logo foi a Alemania e agora mesmo ven de Suiza. As estrictas leis sobre inmigración vanno convertindo pouco a pouco nun individuo trashumante, acollido a unha hospitalidade burocrática e administrativa con prazos estrictos, sen prórrogas posibles. A de Casares foi unha viaxe de ida e volta coa literatura galega, unha ida que estreou co libro de relatos Vento Ferido, continuou cunha rica produción literaria que din tocou o ceo con Ilustrísima e rematou con O Sol de Verán. Pero tamén é unha volta, porque a el lle debemos contar con traduccións a nosa lingua de clásicos da literatura universal como O Bello e o Mar, de Hemingway, ou O Principiño, de Antoine de Saint-Exupéry. As persoas maiores aconsellaronme que deixase os debuxos de Serpes Boa, ben as pintase por dentro ou por fora, e que me interesase máis pola xeografía, a historia, o cálculo e a gramática. Foi deste xeito como abandonei aos 6 anos de idade unha magnífica carreira de pintor. Quedara desalentado polo fracaso dos meus debuxos números 1 e 2. As persoas maiores nunca comprenden nada por si soas e é fastidioso para os nenos terlles que andar dando sempre explicacións. O seu vínculo coa literatura levouno a ser nomeado membro da Academia con 36 anos, o máis novo da historia da institución, pero ademais o seu compromiso coas letras convertérono de algún xeito nun dos últimos galeguistas históricos, xa que o traballo de Carlos Casares foi máis aló da creación literaria e incluíu a acción política. Foi diputado autonómico polo PSDG nas eleccións de 1981 e posteriormente presidente do Consello da Cultura Galega en 1996. Unha viaxe longa dende o xinzo de Limia da posguerra que o viu nacer ata o Negrande 2002, onde finou, onde marchou deixando respostas e tamén preguntas espidas. O mellor agora, desde a súa marxe, podería dicirnos por que o vento segue ferido ou por que, a pesar de todo, o sol quenta no verán. Podería dicirnos onde quedou a bicicleta de Lola e que foi de Toribio ou se a súa Ilustrísima puido ver a Deus sentado nun sillón azul. Bueno, Jocan, lembrabas esa conversa con Xesús Alonso Montero, unha persoa que formou parte da vosa vida, que formaba parte da vosa vida, tendo en conta que morreu moi novo, vosso pai tiña 60 anos, quero lembrar. Eu non sei se te dá esa sensación de que isto, en certa forma, vai ser unha especie de festa entre amigos, de unha forma de xuntar a unha xeración que compartía un xeito de entender o mundo, un compromiso co país. Non sei se hai algo desto tamén. Sí, podes interpretar así. Efectivamente, moitas das persoas que están agora ocupando postos de responsabilidade nas institucións, pois eran amigos do meu pai, morreu novo, e efectivamente, eu que sei, no Consello da Cultura Galega está Raúl Villares, que eu conocía desde hai moitísimos anos, Xesús na Academia, en fin, efectivamente... E a lista, en fin... Claro, a lista é enorme, non? Xente moita para nós casi de trato familiar, Víctor en Galaxia, Víctor Freixanes,
Entón, sí, claro, de unha maneira ou de outra non é estar con desconocidos para nada, non? Cristian, que lle vai aportar as letras galegas Carlos Casares? Precisamente por ese perfil imos aquí olvidar nestes momentos que sodes fillos de Carlos e de Cristina e imos lembrar que lle pode aportar, porque ten un perfil moi determinado precisamente porque morreu novo e hai non tantos anos, está moi próximo aínda, que lle pode aportar, insisto? Sí, eu penso que quizás ese plus de cercanía de ser un autor moi querido no seu tempo, moi coñecido por, se se quere decir, polo común dos lectores, e que aínda o conserva na memoria, porque hai xa algúns anos que morreu, pero, bueno, para a vida dun adulto non tanto. Eu penso que eso lle pode dar un plus de cercanía bueno, pois, el tuvo unha intensa actividade didáctica, se se quere, conferencias nos colexios. A súa última columna iba sobre a famosa polémica dos cuellos, se bebían ou non bebían, que se suscitara nunha destas charlas nun colexio. Pero, bueno, todos eses rapaces que, ao mellor, algunha vez pasou polo seu colexio, unha cousa que ele facía ademais, eu penso, con esta vocación tamén de construir a favor da lingua, pois, ao mellor, teñen un certo recordo, digamos que recente, e o collen ben. Luís, ti que pensas que pode ter de diferente este ano das letras? Vou ser menos prudente, porque son prudentes para a proximidade familiar. Eu creo que pode ser o Día das Letras Galegas máis popular que se recorde, quizás desde Cunqueiro, porque era un home con unha enorme presenza na sociedade, na cultura galega, e a súa presenza no xornal, coa súa columna, era moi querido, moi coñecido. Creo que pode abrir a toda a sociedade un Día das Letras Galegas que ás veces vai ao pasado e queda un pouco lonxano. Eu creo que vai ser o máis popular que se recorde. Hai moitas cousas que imos coñecer que non coñecíamos de Carlos Casares. Pode suceder isto porque hai un legado importante de Carlos Casares, algunha carpeta que puña top secret incluso. Vamos ter a oportunidade, a ocasión, eu non sei a familia que tedes pensado, que agardades vos deste ano tamén, pero pode ser a oportunidade para coñecer cousas descoñecidas de Casares? Home, sin duda, pero non tanto porque estén escondidas, sino porque son cousas que aparecen. Non creas que tampouco nos temos, digamos, eso guardado con celo excesivo, ni moito menos. Nos nese sentido confiamos na xente que traballa na Fundación, principalmente Gustavo Garrido, un pouco que leva eso, francamente está bastante máis ao tanto dos papeles que nós, as cousas como son. O que sucede é que si de vez en cando, pois, oi, hai xente, ele escribuse cartas con moitísima xente, aparecen de vez en cando, home, por contarche unha anécdota, cando el morreu, nos revolvendo nos papeles atopáramos un manuscrito de Cunqueiro, que o tiña el, pola razón que fora. Pois nos dimos a César Cunqueiro, ao seu fillo. Bueno, pois esas cousas pasan, non? Moitas cousas apareceron sorprendentes para vos? Sí, home, claro, son moitísimos anos, non? De guardar cousas, unha biblioteca enorme, mesmo nos libros de vez en cando aparecen papeles. Siguen aparecendo cousas. Claro, os seus ordenadores, non te creas que tampouco nunca fixemos arqueoloxía neles, non? Hai moitas cousas. Ele escribía, tamén é certo que moito é público, non? Ele escribía todos os días unha columna, gran parte dos seus pensamentos están aí, pero claro, efectivamente, as persoas, sobre todo que ten vocación de escribir e de poñer os seus pensamentos, pois adoita facer canto menos algún tipo de diario e anotar as cousas que lle suceden e o que pensa. Nunha entrevista que lle fixo Ramón Loureiro, que se publicou despois, anos despois da súa morte, Carlos Casares contaba que se recoñecera por vez primeira como posible escritor os 10 anos cando un profesor lle encargou unha redacción. Contaba no transcurso desa entrevista un traballo que aplaudiu o profesor e que a partir de entón el dixo que empezou a distinguir entre as cousas que estaban ben escritas e as cousas que estaban mal escritas. Era moi novo aínda, pero decía, bueno, falaba dese momento no que el sí que lembraba que escribira aquela redacción. Despois, como sabemos, viñeron moitas máis cousas, pero, Cristian, esa paixón pola literatura, como a traducía na casa? Bueno, eu supoño que el nunca foi un pai que nos dixera, oye, tes que ler isto ou tes que ler aquilo, eso non... El, cos seus alumnos, ele foi profesor de literatura durante moitos anos, tamén dice, bueno, con que lea a xente é suficiente, é dicir, dá un pouco igual o formato, supoño que ahora lle daría un pouco igual o soporte.
Pero eu sí que, supoño que me preguntarás por onde vas, pois porque o escribín estes días no periódico. Sí que recoñece nos pasa habitualmente o ler pois algo dun conto ou unha parte da novela, non só verán moito o máis reconocible porque foi a última que escribiu, de repente pois un recibe un flash e dice, pois, isto estivo na conversa tal, nunha sobremesa, na casa, e ves e dices, bueno, claro, eu o que escribín estes días, non sabía moi ben se ela mellor probaba, se tiña que ser entre un público próximo, ou se simplemente non lo daba como narrador oral moi bo que era. Nese aspecto nós tuvemos moitísima sorte, dicir, as sobremesas na nosa casa era unha cousa que facíamos moi habitualmente e, bueno, claro, o que nos contaba era él. Que, bueno, parte da nosa contacto coa literatura a través da narración oral. Decía, Cristian, que sodes conscientes do privilexiados que fostes por ter ese pai, pero tamén por toda esa rede de contactos, de amigos que supoño, Jocan, que tamén participaban en todo eso, non? Estar como nenos asistindo a todas esas conversas, non? Home, claro, efectivamente. Aparte, nese sentido, a miña nai tamén eran moi generosos, non? Digamos, cos nenos, non? Integraban os nenos. Sí, integrábanos dunha forma moi natural e máis. Hoxe en día quizás sexa máis frecuente, pero cando nos éramos pequenos os nenos en xeral apartábanse, estaban noutra habitación, desde logo non participaban nas conversas. Eu recordo de neno estar con Ramón Piñeiro, por exemplo, e darlle con 7, 8 ou 9 anos e darlle a miña opinión sobre algo que ele estaba... Non tes razón, don Ramón. Igual non dunha maneira tan taxante, pero sí que lle daba a miña opinión sobre as cousas, e ainda me escoitaban, recordo, tal, e me preguntaban, en fin, sí, realmente recibimos unha educación deliciosa nese aspecto. Luís, menuda sorte, non? Quero dicir, ter esa capacidade de convivir cunha forma que entende así a vida e tamén a relación cos fillos. Vivido en directo, se además se facía esas probas piloto, que contaba Cristian, que les contaba as historias que logo recuperaba para os libros, eso tiña que ser unha maravilla. E o que contaban tamén da narración oral, era un narrador oral extraordinario. Esa capacidade que tiña para convertir unha anécdota nunha obra de arte, a min fascinábame. Outro día recordábamos a anécdota de Naipaul, o premio Nobel, cando veu a tosa e estaba comendo caldo, e de repente preguntaba se tiña porco aquelo, porque como era de orixe hindú non podía comelo. Pensou no tal e dixo, bueno, non ten nada, non te preocupes, e seguiu co xantar, é unha mentira piadosa. Eu creo que esa historia contaba en dúas versións diferentes, non sei se vos lembrades. Nunha lle decía que non, en outra creo que confesaba a verdade. Que se non é ver o ventrovato, finalmente, non? Bueno, decíamos, Carlos Casares escribiu en moitos formatos, digamos, nas páxinas da Voz tamén. Imos lembrar algunhas desas famosas columnas, pero imos empezar por unha que non é unha columna exactamente, publicouse o 25 de xullo de 1983 e hai un extracto do texto polo que recibiu o Premio Fernández Latorre. Imos lelo de novo. Por eso agora, cando se quere reconstruir a España plural do pasado respectuosa coa personalidade de cada unha das súas partes, unha deformación histórica secular nos impide sentírmonos como pobo. Sentímonos coruñeses, ourensáns, lugueses ou pontevedreses, que é un xeito fragmentado e individualista de se sentir, pero poucas veces nos sentimos galegos, que é a riosa forma superior e colectiva de ser. Se isto foi sempre grave, o é máis agora cando se está reconstruindo un Estado que non é o Estado provincial do século XIX, clausurado pola Constitución vixente, senón o Estado autonómico do século que ven, que se fundamenta nesa propia Constitución e que nos vai permitir elevarnos da nosa conciencia individual de provincianos a conciencia colectiva de galegos. Jocan, como era a súa relación co país, con Galicia e ca fala, ca lingua, que comentaba Cristian tamén? Home, ele é un home dun profundo compromiso co que tiña que ver ca lingua e ca cultura galega. Eso, hai unha influencia moi importante de Ramón Piñeiro, clarísima. O seu compromiso era mesmo no día a día, non? El creía que era fundamental
que se espallara esa conciencia colectiva un pouco, que dice nese artigo, dunha maneira transversal, unha cousa que chegara a todo o mundo. Parecíalle importante, non? Que Galicia, se quería ser un país moderno e un país con futuro, pois tiña que ter unha conciencia propia e estar orgullosos da súa cultura e da súa lingua. Tedes pensado alguna vez que estaría pensando do momento actual, Cristian? Pois non. Xa sei que ti fas xornalismo, que non te dedicas a facer pronósticos, pero non sei. Non o podría, supoño que algo moi parecido ao que conta aí e o que contaba no día a día nas súas columnas. Sí que podo dicir que lóxicamente o botamos moito en falta para facer algunhas preguntas. Para facer algunhas preguntas que, por desgracia, claro, perdímos o susto no momento en que un empeza a ser un pouco adulto, éramos moi novos, eu tiña 24 anos e Joaquín 26. Pois supoño que algo moi parecido ao que era o seu día a día nas columnas. Fálase que Carlos Casares tense escrito moito, que de algún xeito era como o último gran galeguista, digamos, ese perfil con facianas diferentes, con compromiso político, con compromiso ca lingua, que escribía, que publicaba tamén nos xornais. Eu non sei se concordades un pouco con esa etiqueta que se lle ten colgado tamén. Para non ser difícil decir eso, non? Obviamente hai un lazo aí, quero dicir, por idade, el tuvo, digamos, tuvo unha conexión desde moi novo cos vellos galeguistas, non? Con esa xeración da posguerra, do galeguismo interior, sobre todo, e é posible que, dun modo ou do outro, que eso quedara un pouco troncado por culpa da súa morte tan prematura. Pero, bueno, non sei se falar do último mes queda ben decilo, pero dudo que sexa exactamente eso. Sí, Luis, non sei se crees que ten un perfil moi determinado, non? Ten unha visión global, integradora e tolerante que quizás se bota en falta nestes días tan convulsos, non? Porque tiña unha visión tamén europeísta do galeguismo, non? Non miraba só para dentro, miraba tamén cara ao resto de España e tamén a Europa, non? Esa visión tan global que el tamén tiña por todas as súas facetas, claro, era narrador, era columnista, era xestor cultural, era académico, e toda esa visión tamén exerceu a política, creo que daba unha perspectiva moi completa, moi diferente, que se bota en falta, creo. Bueno, imos facer algunha lembranza tamén das famosas columnas a Marxe que empezaba a escribir en Lago de Galicia o 2 de xaneiro de 1992. Esta precisamente un extracto desa primeira columna titulada Alma Grande, que decía cousas como estas. Cando era neno, coñecín a un home enorme, alto como un xigante, gordo como un boi, a quen chamaban Alma Grande. Como había algúns que tamén lle chamaban paparrapaces, non digo mentiras e confeso que lle tiña medo. Contábase del, ademais, historias inquietantes. Unha referíanse á súa capacidade gastronómica, que parece que non tiña límite. Cabritos enteiros, polos a pares, lebres con guarnicións salvaxes, dúcias de ovos, kilos de patacas e bolos de pan para mollar nas salsas das cantidades desmedidas de viandas que engulía. Lóxicamente, eu tiñalle medo. De rapaz nunca me atrevín a falar con el e xa de maior só tiven ocasión de facelo unha vez. Foi o ano que rematei os meus estudios en Compostela. Unha tarde ia pola rúa, camiño do café onde me agardaban uns amigos, cando me coincidiu pasar por diante daquel home. Estaba sentado á porta da casa como un paquidermo encaixado de cun un sillón de bimbio reforzado con táboas. Aínda vello, resulta imponente. Díxome, faga o favor, non lle importaría entrar na confitaría aí enfrente e comprarme 5 pesos de caramelos de café con leite. Naturalmente, lle fixen o recado. Bueno, como decíamos, erades moi novos cando el morreu, pero lembrades a súa produción, digamos, para o xornal, como se relacionaba el con esa columna tan exixente, porque finalmente escribir tanto ten o seu custe tamén. Sí, claro, eso era o día a día. De la parte non escribía 5 ou 6 os gardaba, non, escribía todos os días o artigo. Entonces,
había dúas formas, digamos, que un pouco influían no estado de ánimo familiar. Unha era se aquelo xa tiña o que el chamaba idea, non? Entón estaba relaxado. Se se iban acercando ás 4, 5, 6 da tarde e non tiña unha idea clara, angustiábase un pouco. A veces tamén preguntaba o tema, a ver se hubiera algún tema, tal, non sei cuánto. Eso sí, si se lle ocurría, entonces relaxábase e escribío. Bueno, eso, anécdotas moitísimas. O recordo de pequeniño, cando aínda as colaboracións eran semanales e tal, pois había que acercarse a unha delegación próxima, en Vigo, algo así, meter o sobre por debaixo da porta. Claro, porque non había ordenadores, ni internet, ni nada parecido, claro. E despois, enseguida, pois el se conectou ás novas tecnoloxías, nós tuvemos o ordenador na casa, eu creo que o primeiro entrou no ano 81, se non recordo mal. No colexio era unha cousa rara, os rapaces dicían que nós facíamos os deberes porque os facía o ordenador, e cousas deso, non? Era algo raro. Algo de outro mundo. Era algo de outro mundo. E para mandar os artigos, mesmo antes digamos, da existencia de internet ou da popularización de internet e das páxinas web do correo electrónico, enviábase o artigo aquí a Xamón por medio de conexión de terminal a terminal, un ordenador a outro, con un módem. Bueno, pasaba a veces, outras veces non pasaba. Eu algunha vez me tocou dictalo, non sei se... A mí tocoume máis dunha vez chamar e dictalo. Así que toda a familia colaboraba finalmente na elaboración de algún xeito, polo menos na logística deses artigos. Enseguida te pregunto polo que significaba, pero Cristian, como todos sabemos, é xornalista dos mellores, eu non sei ata que punto bueno, esa presenza do xornal, a Voz de Galicia, antes houve outros, determinou de algún xeito a túa vocación? Supoño que sí, que tería que ver con eso, habendo sempre periódicos na casa, pois a miña curiosidade levábame a ver, debe ser un neno un pouco raro tamén, porque recordo de lelos de moi novo, de moi pequeniño, vaya. Será que non me gustaba ir aos libros. Empezabas polos xornais. Entón o meu pai foi ir e me enseñar, e dicir, bueno, se interesa que sigan por aí. Pois foi virada aí, probablemente. Bueno, o tema da columna, por suposto, pois xa non só esas cousas do principio, sino algo maior, pois de todo tipo, mandalas desde un aeroporto, desde unha cafetería, un día nunha cafetería perdida, non sei, un pouco en Portugal, o miraban rarísimo, en fin, de todo. Mil cousas. Luís, non sei que crees ti que aporta o columnismo, Carlos Casares? Hai que asegurar incluso que unha segunda lectura desas columnas que aparentemente eran de escritura doada, de anécdotas cotiás, unha segunda lectura está servindo para profundizar realmente no que Casares botaba nesas columnas. Ele escribía con aparente sinxeleza, porque sempre pedía usar a palabra máis sinxela para chegar a máis público, para chegar a xente, pero foi unhas columnas que son unha absoluta maravilla, non? Eu creo que hai tres columnistas galegos que reinventan o columnismo en España. Un é Venceslao, que reinventa as crónicas, que fai o que lle dá a gana, é o primeiro que escribe dos touros sen saber nada de touros, por exemplo, ou da crónica parlamentaria. Logo está Camba, que tamén reinventa a crónica do corresponsal no estranxeiro, que fai tamén o que lle dá absoluta gana. Que na realidad non te estropee unha boa crónica. Está ali durante a Primeira Guerra Mundial, en Londres, en Berlín, nunca fala para nada da guerra, ni de nada, fala do café, da anécdota, tal. E Carlos Casares eu creo que reinventa o apunte diario, o dietario, fai un xénero propio, que é o dietario, que eu creo que ninguén o fixo como a él, e tendo en conta que escribir unha columna diaria a mí parece unha maldición. Non, claro, efectivamente. Porque se acosta unha vez a semana, ou dúas, ou tres, unha a diario, decía Camba que era unha absoluta maldición, que iba pola rúa buscando temas que supoño que o vosso pai lle pasaría o mesmo, iba por aí pescando por todas as partes. Claro. Hai un personaxe absolutamente popular dentro desas columnas, inevitablemente tiña que sair nesta conversa, porque seguro que cantas veces vos teñen preguntado a vos na vosa vida polo gato Samuel, Jocan. Cantas veces tivestes que explicar quen era o gato Samuel, que lle pasaba ao gato Samuel? Moitas veces. O gato Samuel, que foi un gato
que fomos a recoller, se non recordo mal, a miña nai, máis eu, trouxemos a casa, e o meu pai, pois, foi un animal que lle facía especial gracia. Tamén, home, digamos que era a mascota, había cans, estaba o gato iba máis que a personalidade de meu pai, pois, un animal que estaba por ali por dentro, este era un gato moi cariñoso e tal, e, bueno, pois foi facendo gracia, e foi aparecendo nas columnas. Pero o que tiña, efectivamente, tuvo moitísima popularidade, porque eu recordo que de vez en cando chegaban... A xente escribía principalmente aquí, ao periódico, sobre esas cousas. Había que lle escribía a editorial ou a casa, pero normalmente escribían aquí. E de vez en cando traían un taco de cartas, e había moitísimas nas que se lles preguntaba polo gato, e ele xa directamente o que facía era responder na propia columna. O gato está ben, o gato está ben, o gato está mellor, e tal... O gato Samuel apareceu por vez primeira, así que por aquelas datas máis ou menos aparecería Samuel nas vosas vidas. O 24 de setembro de 1995 aparece o gato Samuel por vez primeira nunha desas columnas. Onte trouxeron un gato novo para casa, unha boliña pequena e graciosa como un rato que anda a saltos e fai monadas para divertirse co mesma inocencia dun neno. Eu destes dos animais non entendo moito, pero paréceme demasiado peludo, tipo ovella, aínda que é bonito, pois ten a color azulada. Dinme que elexiron un exemplar deses que non marcha nunca da casa, cousa que non sei se será certa, pero me gustaría que fose, pois os peligros de andar por aí fora son cada vez maiores, como se sabe. Agora haberá que poñerlle nome, o cal non resulta fácil, aínda que espero que non costará chegar a un acordo. A min, con tal de que non lle chamen dunha maneira rara, tanto me tem, sempre que se respete a dignidade do animal. Durante a comida pedironme opinión e veume a cabeza, non sei por qué, o nome de Samuel. Lembrades esta comida? Sí. Sí? Perfectamente. Sí. Bueno, como pode contar mellor, que trouxo o gato con a miña nai, efectivamente. Creo recordar que era un pouco maltratado, viu un pouco maltratado. Porque había varios na camada e había uns que lle estaban facendo algún tipo de maldad. Estaba como un pouco marxinado. Ese foi o motivo da elección. Recordo que o contou así, bueno, na comida esa, que logo foi derivando en a ver como lle poñamos. Hai que dicir que era o sucesor de outro gato que tuéramos, que foi Tomás. Con eses, todos os gatos, como corresponde a un bo nome de gato. Quen lle puso Samuel, finalmente, lembrades? O seu pai, sería, se así o contou, sería eso. Se aí o dice. Non recordo ahora que data foi o 90 e pico. Hai unha cousa que aparece sempre nos textos de Casares, que é o sentido do humor. E era así tamén, na súa vida tiña sentido do humor, Jocan? Sí. Para ele era unha cousa fundamental desdramatizar. Era un home serio, cando había que ser serio, pero en xeral gustaballe desdramatizar as cousas, facer as cousas sinxelas. Ela unha vez díxome que o que era triste ou que era conceptualmente difícil, pois era como era, e había que aceptalo, pero o que era absurdo era facer as cousas máis tristes ou máis complicadas, non? Esa era a súa forma de ser. Unha filosofía de vida envexable, non, Luis? Sí, eso é porque era un escritor con gato, que é un xénero propio, como Mark Twain ou Julio Cortázar. Efectivamente. Son escritores con gato. Efectivamente. Concordas nesto do sentido do humor? Sí, no, esa ten un sentido de humor, unha finísima ironía, pero non amarga en ningún sentido. Era unha ironía, digamos, alegre. Escribía cunha enorme ledicia, ¿no? Que a mí me recorda a Cunqueiro, en certo aspecto. E tamén eu creo que a estes escritores con gato dos que falábamos, no propio Twain ou Cortázar. Estamos falando moito de columnas, pero imos falar tamén de libros. Vou vos preguntar os tres. Non sei se no voso caso é complicado escoller. No teu caso, Luis, falle unha recomendación aos espectadores que por idade ou por o que sexa non entraran aínda na literatura de Carlos Casares. A mí gustame moito para público adulto Un país de palabras, que é unha colección de ensaios maravillosa onde sai a anécdota esta que falábamos de Naipaul. É unha colección de artigos nos que fala tamén do seu concepto de Galicia. Eu creo que é unha boa aproximación á súa obra. E para nenos, hai libros maravillosos, O polvo xigante, que eu lembro cando leía a historia un día na Real Academia Galega, estaba contando, estaba eu con o noso compañeiro Rodri, e a Carlos Casares daballe a risa que non podía parar, non conseguía ler o conto porque moríase de risa. E iso creo que ten unha boa chega para os rapaces, que é moi importante que lean tamén. Jocan.
Bueno, a min das novelas de adultos, realmente unha que me chega moi preto é O Sol do Verán. É a última novela, e con ela, para min, claro, foi unha cousa, desde o punto de vista personal, tremenda, porque eu tiña eso, 26 anos, home, francamente, non me pedía opinión de moita... Ela tomaba as súas decisións e non me pedía opinión, pero nos dous últimos anos da miña vida, de vez en cando me preguntaba cousas relacionadas ca lingüística, por exemplo, digamos, onde me formei eu, e cando rematou de escribir esta novela, viu-me a ver, eu non vivía xa con eles, viu-me a ver o meu piso, trouxe un manuscrito e pediume que o lera. A mí eso cheume un orgullo brutal, claro. Claro, eso para min foi algo que me acercou a esa novela moitísimo. Ao mesmo tempo, unha novela que, como se publicou con el despois de morto, non estou seguro que é unha novela que se recepcionara da mesma maneira que as outras, porque, claro, xa hai unha carga sentimental enorme detrás e tal. Eu creo que é unha novela moi popular, é moi interesante, unha novela que lle pode gustar prácticamente a calquera. Cristian, a túa recomendación? Home, a miña recomendación dependerá un pouco da edad do lector. De feito, eu recordo perfectamente a primeira vez que lle botei a man a un dos seus libros era Xoguetes para un tempo prohibido. Vese que non, a mellor, era un pouco novo demais. Pero ti viste xoguetes? Claro, pois seguramente viría por aí. E coller, cambioume por Vento ferido, que era máis a caída. Entón, bueno, supoño que depende un pouco da idade de cada lector. Si sei que estaba especialmente orgulloso do proceso creativo, do esforzo que fixera con Deus sentado. Eso sí que... El personalmente, sí. El isto... Tampouco unha novela fácil, pero bueno, si a él lle parecía ben, a min tamén que parecer moi ben, claro. Bendito está. Vamos a seguir con esta viaxe que estamos facendo por algunhas das columnas de Carlos Casares. 2 de xullo de 1998. Titúlase O Verán e fala da chegada do verán porque aparece alguén. Da mesma maneira que o cuco anuncia a primavera e que a caída da folla nos sitúa diante da realidade do outono, para min o verán coincide coa chegada de Gonzalo Torrente Ballester e a súa familia á Casa da Romana, a uns centos de metros en liña recta do lugar onde vivimos nós. Nesta ocasión, ademais dese poema que Gonzalo ten continuamente disposto na memoria para cada vocablo que se diga, como correu onte coa palabra impertinentes, que lle recordou unha bella canción, música incluída, o escritor traía a preocupación de varias palabras galegas. Tratábase de coñecer matices de fedellar e calliqueiro, a ver se coincidían cos que el sabía dende neno. Para min, fedellar significa fundamentalmente enredar, e un calliqueiro é algo semellante ao que en español se chama un quisquilloso. Como se ve, son pequenas cuestións. Os grandes temas a Torrente xa non lle interesan. Supoño que estará aburrido de ver como se repiten e non teñen solución. Unha garantía de que pasaremos un verán divertido. Estupenda esta reflexión que vincula con Torrente Ballester. En calquera caso, ao teu pai gustáballe moito xogar cas palabras, non? A parte do fondo, a forma tamén das palabras. Teño a sensación, non, Jocán? Sí, bueno, claro, supoño que iso va no que ten que ver o ser un escritor. De todas formas, sempre buscaba unha linguaxe asequible, non? Algo que fora comprensible para todo o mundo, mesmo para, en algunhas ocasións, incluso a súa linguaxe non é excesivamente enxebre, non? Pode ser máis accesible incluso para unha persona que non teña, digamos, unha cercanía ca lingua galega escrita. Eu creo que para ele a cuestión comunicativa era fundamental. Eu teño que preguntarvos por unha cousa que é Ourense, lóxicamente. Eu teño que preguntar por Ourense e eu non sei, Cristian, se estaba presente Ourense. El non viviu os últimos anos da súa vida, moitos anos da súa vida, marchou novo de Ourense, quero dicir. Pero estaba presente, había algo de ourensanía en Casares? Sí, eu penso que desde logo. Non se sabe moi ben o que é a ourensanía, non? Pero bueno, sí, eu penso que aínda hai comentaba moitas cousas, por exemplo, de personaxes pintorescos da cidade, de Ourense, de Xinzo,
Bueno, logo nós volvimos sempre a Ourense, el mantivo ao longo de toda a súa vida un vencello moi forte coa cidade, coa familia, con algunhas institucións da cidade, como, non sei, o Liceo, este tipo de cosas. Liceo que preside nestes momentos Javier Casares, o voso tío, irmão de Carlos. Bueno, vamos a avanzar un pouco máis, porque estamos achegándose ao final, pero unha columna máis que ten que ver cunha anécdota que lle sucedeu a Casares en Nova York. El estaba ali pasando uns días e apareceu alguén en Times Square. Como di un amigo meu americano, en Times Square calquera cousa é posible. O que eu non podía imaginar é o que me sucedeu onte pola noite, cando camiñaba por ali cuns amigos para buscar un sitio onde cear. De pronto un señor parou diante de min e díxome: "E que fai vostede aquí en vez de estar na casa escribindo a columna de mañá para La Voz de Galicia?" Durante uns segundos, como me sucedera coa escena dos policías, non souben que cousa pensar. Bueno, en Times Square, que aparece un señor dicíndolle que fai ali cando ten que estar escribindo a columna de La Voz de Galicia. Jocan, bueno, como era a súa relación co mundo, esa vocación de viaxar, finalmente el morre donde morre, quero dicir, eu non sei se de algún xeito ten algunha carga simbólica para vos o feito de que el desaparecera cando non estaba aquí, e esa, bueno, intención que el tiña de viaxar tanto, o sea, estando tan comprometido co país, pero buscando o país tamén fora, non? El tiña un alma cosmopolita, eso era obvio. Mesmo antes de coñecer a nosa nai, que era sueca, o sea, que o cal xa lle abriu, digamos, as portas non só do mundo, sino da forma de ver as cousas, nada ten que ver. Que ele casouse cunha rapaza sueca en 1972. Que se coñeceron nun tren, creo. Se coñeceron nun tren, vindo de Ourense. Miña nai era mariñeira, era unha rapaza post-hippie, liberal. Parece un rapaz de Ourense. Nada que ver co que sería o máis habitual por aquí. Home, eso eu creo que o marcou moitísimo poder viaxar, ele enseguida viaxou por Europa, nós xa nacemos fora de aquí, nós fomos a nacer a Suecia, eso tamén lle obrigou a moverse para ali, e logo todo o que puido, non tanto como turista, que realmente, el fixo pouquísimo turismo, poucas veces temos feito viaxes así familiares turísticos, como invitado desde 1000 sitios. É algo que empezou desde cando nós éramos moi pequenos, eu desde que teño memoria, pois invitaron a Rusia no ano 80 e pico, e andou por a Unión Soviética naquela época, estuvo visitando varias repúblicas, estuvo tamén en Sudamérica, estuvo por toda Europa, foi visitar inmigrantes, en xeral, atendendo compromisos. Como volvía desas viaxes? Quer dicir, compartía con vos, porque supoño que de algunhas viaxes un volve distinto, non? Sí, como Cristian ten unha anécdota que recorda perfectamente cando fora a Chernóbil, non? Cando a viaxes a Rusia foi cando foi o accidente de Chernóbil, penso foi no 86, me parece. E chegou, bueno, fixeran unha escala en Italia, había ali un italiano pirata que convencera a todos os turistas que a radiación viña fixada nos zapatos, entón ali lle vendeu a cada un zapato, supoño que a precio de zapato Oxford inglés, pero cando volveu, que eu penso que foi unha reacción máis ben para explicarnos o que era aquilo da reacción. A maleta quedou fora da casa, un tempo. Entón, pois, esta maleta, tal, houve un accidente, xa veríades na televisión e tal. Entón, bueno, supoño que sería para explicarnos o que era a radiación. Se traía radiación, desde logo non tiña que estar ali, no porche. O cosmopolitismo, Luís, que outra das características moi modernas tamén, ou que polo menos, cataloga algún tipo de artista, non, de creador tamén, non? Sí, que el ten esa visión que tamén entronca co galeguismo histórico. Claro. El tamén lembraba que o primeiro capítulo do Ulises de Joyce traducise primeiro ao galego que o castelán, por exemplo, recordaba nunha columna cando viaxara a Dublín, precisamente.
e tiña tamén esa visión cosmopolita e global que tamén é moi galega e moi galeguista. E logo creo que tamén como multiplicaba os amigos por todos os lados, tamén eran moitas viaxes de amizade, que eso tamén amplía moito a visión do mundo, e por eso a súa literatura é como é. Esa rede. Por certo, por que decidiu traducir o Principiño? Había algún motivo? Pois eu supoño que iso debeu ter que ver esa motivación que tiña de chegar a todo o mundo. Eso era foi unha intención política no sentido de espallar o galego. Foi un libro moi popular, cando sigue sendo, pero cando se traduciu o galego, pois era un libro que era moi popular e a xente tiña que acercarse a él en castelán. E el debeulle parecer moi importante que ir formando pouco a pouco un corpus literario grande. A cuestión das traduccións era algo que lle preocupaba moito. Como editor de Galaxia, cando morreu, tiña un plan diseñado a moitos anos para ir introducindo clásicos ao galego. É algo que lle preocupou sempre. E, nos primeiros anos esas cousas non se encargaban, facíalas tú ou non se facían. Ou non se facían. Bueno, 9 de marzo de 2002, unha data que está grabada, por suposto, na memoria de Jocan e de Cristian, pero tamén para todos os que seguían a Carlos Casares. Ese día se publica a última columna de Carlos Casares, O coello porco, titulábase. Cando eu era un rapaz, un amigo da escola tiña na casa un coello que, polo visto, espantaba os ratos. Un día funo ver e pareceume máis pequeno do que eu imaginaba, pero o pai do meu compañeiro díxome, de malos modos, que non era un coello, senón un porquiño da India. Chamoume a atención que aquel señor dixese unha cousa semellante e discutín con el, pero fíxome calar cando me dixo que viñera de América e que alí lles chamaban porcos e que lle daban ese nome porque cheiraban a brabú e que era aquel cheiro forte o que espantaba os ratos. Díxenlle que sería mellor chamarlle gato. Entón díxome, a el gato e a ti mamón. Bueno, esta, como decíais, é a última columna que se publica en La Voz de Galicia. Fagamos unha escolma final de que significou para a Voz de Galicia ter a firma de Carlos Casares, Luís. Eu creo que foi o mellor columnista que tivemos, porque durante eses 20 anos marcou unha época e creou un xénero propio que creo que non ten precedentes ni xente que o poda seguir, porque é tan persoal convertir esas cousas pequenas das que falaba con Torrente, que as cousas grandes non son moi aburridas e están repetindo todo o rato, pero facer das cousas pequenas de cada día unha columna diaria, unha pequena obra mestra, eu creo que é un xénero propio que marcou unha época e a marcará. Decía que esta foi a última columna que escribiu porque o día seguinte a Voz de Galicia decidiu facer unha cousa que imos verlo enseguida, deixar en branco a columna que tiña que ocupar Carlos Casares como consecuencia desa morte inesperada, prematura, que se producía, como decíamos, ese 9 de marzo do ano 2002. Unha cosa que eu quero que poñas en valor un pouco, Luís, esta decisión que toma o xornal de deixar en branco esa columna. Eu creo que foi un xesto precioso e maravilloso, a mellor homenaxe posible, porque o que escribíramos os demais ese día tiña pouca importancia, ou relativa importancia. Deixar aí ese oco precisamente nesa marxe que el enchera durante 20 anos, eu creo que foi o mellor tributo posible. Eu creo que foi a primeira vez que se fixo na Voz, deixar un espazo en branco. Teño a sensación de que tamén. Eu non sei vos como fillos, como este blanco que vos provocou, Jocan. A ver, nese momento xa non era nin idea, nin o recordo, non? Pero claro, visto desde hoxe. Como todas as cousas que estades dicindo del, isto creache un orgullo. Eu sempre digo, que a que me pregunta, dice, ojalá todo o mundo podera ter esta sensación, que che digan o que vale o teu pai, que claro, tú velo como unha persona extraordinaria, pero todos vemos así os nosos pais, pero que xa cho digan os demais, ou que fagan cousas como estas, que son absolutamente extraordinarias, pois é algo que che dá un orgullo e unha felicidade que é moi difícil de escribir. Algo, Cristian? Esta columna, no xornal o que ti traballas, finalmente. Sí, eu, pois sí, será por deformación profesional, pero, bueno, sí que recordo perfectamente o periódico do día e os sucesivos. Bueno, vou vos pedir para rematar esa cousa que se poda compartir co público, esa cousa que vos dixo a cada un de vos o voso pai, que lembrades moitas veces na vosa vida. Algúna cousa contastes xa, moitas cousas contastes xa, que vos serviron, pero cousas que ao millor
como erades moi novos, bueno, pois o mellor vistes dun momento determinado naquel momento que tedes lembrado co paso dos anos, non? Jocan. Eu creo que aínda que non digamos, conseguiu que fora eu todo tolerante que el me enseñou, esa querencia pola tolerancia eu creo que é o fundamental, intentar non xulgar os demais, intentar escoitar, aceptar que hai posicións distintas. Se eres tolerante, en xeral tes unha visión da vida bastante feliz, porque tes poucas frustracións, enfadaste menos. Eu, desde logo, é un exemplo que intento seguir, non chego a eso, porque, bueno, a veces un ofúscase con algunhas cousas, pero eu creo que é a enseñanza máis valiosa que me deu a min, polo menos. Cristian? Sí, redundaría un pouco no mismo, na tolerancia, na coherencia, fuxir no posible da pedantería e a solidaridade. Me recordaba desde o principio do programa, non o comentamos, pero unha columna na de que falaba desde Admiral Mahik, poeta bosnio. Bueno, pois este home viu a vivir a casa, pois creo recordar que o traía o Pen Club galego, e nunha destas sobremesas dixo, bueno, se non a palabra solidaridade só viña a estar aquí algún tipo de instalación pública. Dixo, se non a solidaridade se converte nunha sola palabra. E, bueno, o día seguinte estaba vivindo con nós. Un home que viña dunha guerra, bueno, eu penso que é unha lección moi boa para uns fillos que estivestes aí mamando dende pequenos nesas mesas, nesas tertulias, nesas sobremesas que tiveron que ser estupendas. Cristian, Jocan, de verdad, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Estamos escoitando, procuramos acompañar as pezas desta noite con música, bueno, suxerida por vos, porque era melómano, vos o país, lle gustaba a música, estaba a música presente na vosa casa, Jocan? Sí, en xeral todas as expresións artísticas. A música, claro, era unha cousa que gustaba. Isto que sona me parece que é Stefan Grappelli. É un violinista que lle gustaba moito, era unha persona que tiña moita afición polo jazz, e, bueno, isto era un artista que lle gustaba, sí. Pois de verdade, Cristian, Jocan, placer tervos aquí esta noite. Tenemos moita ocasión de falar de Carlos Casares nos próximos meses, ese ano adicado a súa figura como consecuencia do Día das Letras Galegas. Gracias, de verdade. Gracias a vos. Luís, moitísimas grazas tamén por acompañarnos esta noite. Imos facer a última pausa do programa e enseguida Uxía nos conta outras cousas deste martes.